os animáis, segundo, o seu esqueleto. Ola, nenos e nenas. Hoxe, imos aprender sobre os animais segundo teñan ou non teñan esqueleto. Os vertebrados son animais que teñen esqueleto interno. Algúns exemplos son os cans, os peixes, os paxaros, os lagartos e os cabalos. Todos os vertebrados teñen partes en común: a cabeza, que contén os órganos sensoriais; o tronco, que protexe os órganos internos; e as extremidades, que axudan a moverse. Os invertebrados son animais que non teñen esqueleto interno. Exemplos de invertebrados son as medusas, os caracóis e os vermes. Como vedes, algúns animais teñen esqueleto e outros non. Será fascinante aprender sobre as diferencias entre eles.